pois o domingo, como vedes aquí, que onte ao final non puden abrir, o domingo quedamos con este capítulo chamado Captura. Non sei se me deixará onde guardei, fixen o guardado manual. Sí, creo que sí. Vale, acabamos de acordar do peixe este que dixen que me daba bastante cague. Faláramos de que non fora para tanto. Pero claro, non fora para tanto naquela situación porque estaba dentro dunha xaula e aínda que despois me salín porque senón afogaba, ao final creo que con dous chismes, hostia, que falando de cague. O feito de que acabara de caer a barandilla, pensei que me salía o peixe da auga. De feito, non sei se pode pasar eso, eu creo que non. Eu creo que non, pero teño dudas. Non sei se hai forma de mirar, non, é que non che deixa mirar debaixo da agua. Aí fijo que hai un outro peixe desos, Eu creo que hai outro. Aquí vou caer abaixo, verdad? No way. Vou ir ca ballesta. Teño medo. Uf. Pensei que caía na agua, Vaime romper o chan. Este chan vai romper cando pise. Teñome que meter na agua. Uf. É que se me meto na agua digo vos eu que hai un peixe desos. Casi seguro, E me dá que me teño que meter. Non teño outro camiño. Me cago en Buda. E non ves na agua hasta que te metes nel, O sea, se me ven un peixe vai ser cando teña encima, estou no vendo. Ali o tedes. Muerte de ictiosaurio. Vou recargar. Por suerte de 2 tiros morre, Pero vedes que se ve diferente desde aquí e meteste para baixo e ves outra cousa distinta. É o reflejo. Hostia, pois estou eu. Eu dicía, de onde sale ese lume? É o reflejo de arriba. Estou moi ben eu. Vai haber máis, verdad? Aí ben. Vides? Non me sacou tanta vida, pero... Hostia, ese era un bicho vivo ou era o cadáver? Ah, son os cadáveres. Joder, que susto, tío. Recarga rápido a ballesta, Creo que solo recarga lento se se che agotan todas as flechas. Pero eu creo que no original tarda sempre en recargar unha burrada, De feito, a ballesta é unha das armas que máis tarda en recargar. O que non sei por onde me teño que meter. Porque todas as aberturas que vexo teñen unha puta valla. En serio me teño que fundir
abaixo de todo? Porque non teño puta idea, non me acordo. Buah, teño que subir. Que me quedo sin oxígeno. Pois terei que baixar abaixo de todo. Seguramente aparece outro bicho. No, vou morrer afogado. Afoguei. Vou morrer afogado. Baixei demasiado. F... como se chamaba? F adiantado, xa non me acordo. No, morro, Morro que non chego, mirad. Adiós. Aplastando... A ver... Faime gracia que poñes. O sea, se baixas abaixo de todo, non me dá o oxígeno para volver. Confirmado, Mi mapa donde me levou, porque che recarga... Recárgache con... Cunha carga... O sea, unha carga rápida sempre carga un guardado rápido. Teño que matar los bichos outra vez. Mirade como rompeu agora. Pero de un lado veño, non? Hostia, un Vortigaunt. Hostia, o Vortigaunt morreu dunha flechada, Pero ten que haber outro, Antes había outro. ¡Qué susto, chorbo! Vaya gritito me saleu, todo dito. Hostia, pero... A que veo que me saliera un Vortigaunt ahora? Antes non me saleu. E non vi as escaleiras, tío. Claro, fun pa esquina e non vi as putas escaleiras. Non entendo, tío. Antes o Vortigaunt non apareceu da nada, e ahora sí. Pois nin puta idea do que teño que facer. Igual teño que usar algún elemento para forzar a apertura. Hostia. Claro, é que teño unha abertura aquí. Antes esta abertura non a tiña. Non sei se a fixo... Musiquita ahora. Dios, a ballesta é super letal,
E viste de Sajimán no fondo. Porque eu deime conta e vino, pero... Tipo... Eu usei un Pepo sin querer, tío. Non quería lanzalo, O sea, a ballesta parece que non, pero é a arma que máis... A ver, que... Eu sei que no multi, sobre todo, é super letal, pero tens que ter puntería de collóns. Pero non sabía que era tan letal en xeral no xogo, a verdad. Sí, sí que é. Pero claro, tamén... A munición será limitada. Creo que de feito contra o boss final é unha arma moi boa. Pero claro. Vale. Isto creo que é stove, Vale, pepos. Mira, munición de ballesta. Non me deixa coller. Hostia, solo podes ter 15 flechas. Really? Vaya mierda. Ahora entendo por que está tan chetada. Solo podes levar 15. Power. Non sei nin o que acabo de encender. Ajá. Vale. O sea, teño que ir por aí, pero podo ser aplastado. Cago na madre que os pareu a todos. Os teleport random non me gustan, Ainda que sea un cangrejo de mierda. Vou ter que esperar. Ay. Son un impaciente, lo sé. Tendré que esperar un momento. Joder, son manco, tío. É que teño tanto medo a que me aplaste o chisme que non podo evitar salir escopeteado a mínima, tío. Teño que esperar un pouquiño. Mira, a dúas mochilitas tamén, Cago en vuestra ma. Que maníacos teleport, tío. Mortigán falando. Os fala.
estar a corta distancia non é tan letal. Vamos escopetazo, hostia. É que non estás a salvo en ningún lado, porque ao final, se un bicho random che fai tele por nas narices, este sí que está a salvo. Hola. Ortigán falan. Freeman, it is you, isn't it? The science team has been Okay, tracking your esta. progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place. It's Hostia. cold in there, so you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far. Como? Vou perder enerxía aquí. Oh my god. Cago en diola. Pois perdín a enerxía toda do traxe. Cargando. Vale. Vai ser aquí cando me atacan as ninjas estas. É que non sei en que parte do xogo era, pero creo que vai ser por aquí. Porque eu creo que era neste capítulo, antes de que che capturaran, creo que che mandaban unhas ninjas ou algo así. Vou con medo, Teño que reconocer que vou con medo. Bueno, eso non me esperaba. Se non te acercas, acerco o meu. Bueno, vamos a ver. Ao final, dei co título, co de veña bichos. E veña bichos. Ahora mismo estou na merda, Necesito enerxía detrás, máis que vida, Menos que nada. Botón do pánico. Oh, mama. Creo que veñen aquí os ninjas. Freeman, right? No. I got a message for you. Make sure you don't. Aí a tedes. Aí a tedes. A falsa. Matou a guardia para que non falara comigo.
teño medo. Madera astillada. Hijas de puta. Muerte de asesina. Como che joden, chaval. Toma. Me deixaba facer zoom cando quería. Veña, ven por outra. E puta, pensei que non viñan máis agora. Puta madre. Kill an assassin and the... Oh, mata a un asesina ca Magnum. Logro. Tomou polo cu. Por aquí sí que hai que avanzar con cautela, Contrataron asesinas para matar a Gordon, tío. Prove fulano. Mirad as porcas. Granadas. Qué porcas, chaval. É que aquí podenche emboscar a mínima, Esta zona... Creo que atrapaban aquí a prima, Non sei a forma. Power 25%. Munición da Magnum. Creo que vai vir máis asesinos. Vamos polo cu. Moi boa non era esa, Esa era un pelín mellor, pero sin ser tampouco. Non sei por que cerrei esta porta, pero vale. Non me facía falta, pero bueno. Non me fío. Creo que ao subir por aí me captura. Creo que é aí.
Creo que é ao subir por esa escaleira. No, non era ni siquiera subir. Bo golpe. Este é o tipo, sí, témolo. Corpo arrastrando polo chan. Como pesa. Será polo traxe, porque por outra cousa. A donde le vamos a prima este? Arriba para interrogar. Atémolo listo. E se encontra un corpo. No, é que a verdade, neste momento, se quixeran matarme, cargando. Pois dai o título do capítulo, capturado. Aquí ahora creo que... Vale, sí. Va a empezar a cerrar as choias. E tes que escapar a desesperada. O sea, pensei que non sei se recibo dano que é de aquí abaixo. Dan por sentado que morro. Problema, que non teño ningunha arma ahora. Absolutamente nada. Porque aquí quitanche todo. Entonces, isto é como unha especie de volta a empezar. Polo tanto, claro, ca vida tocadísima, ni siquiera teño palanca. Que supoño que será o primeiro que recupere, pero non o sei. Como ahora. Ahí está. La mítica palanca. Non podo salir. Hostia, me podo coller un brazo. Ou unha perna, esta é unha perna. Non sei distinguir un brazo dunha perna. Pois... non sei por onde teño que ir. Sigo en capturado, procesado de residuos. Ahora é procesado de residuos. A ver, aquí non hai nada. No, é por alá. Teño que ir por alá, sí ou sí. Tío, que me atasco, tú. Au! Está andando morrer.
non podo. Vale. Voume matar porque non sei baixar hasta aí. Pois moi ben. Moi ben. Son idiota, definitivamente. En fin. Vale, había unha palanca que creo que ao principio non existía. Vale, teño que sair por aí, supuestamente. Vou baixar por a escaleira, por se me daño outra vez. É que claro, despois ao meu destino creo que é un lugar donde xa me van a abastecer outra vez. Pero hasta ali vou nos pasar putas. Porque non sei se me persiguen vehículos despois. Ou xa me estou equivocando co 2. Se te abaixas xa non che dá. Laceraciones detectadas. Menos mal que son estas mierdas de bichos. Supoño que non sei se en dificultades maiores che generan máis. Aquí unha escaleira. Non me gustou o sonido. Agora espero que non haxa peicecitos destos raros. Sin agua non podo volver a salir. Non podo correr aquí dentro. Que vou abaixado, sí. Ten pinta de que vou abaixado. Procesado de residuo. No. ¿Dónde está o guardia? Gestión del APA. No, mataron ao guardia. No. Putada. Explota. Vaya merda de... Era mellor gastar as balas no bicho directamente. Non lle afecta eso. Non sei que sirve. Ah, vale. Buah, acabome de acordar. Acabome de acordar deste sitio. Recuerdo desbloqueado, tío.
Sí, boa Strong Master. Sí, aquí tienes que sortear obstáculos. Minor lacerations detected. Power 40%. Bueno, ti que entrastes ahora, como predicira o outro día, ao final do capítulo capturante e mandanche a un sitio supuestamente para morrer, pero bueno, consigues salvarme. Pero empezas de cero, empezas sin armas, a tope a palanca e a pistola, pero de momento, porque creo que despois chegas a unha base na que che reabastecen, pero hasta ali é como unha volta a empezar. O problema é que aquí hai unha serie de obstáculos nas que está o ácido ese que vistes de por medio, na que si calculas mal os pasos acabas mal, porque creo que tes que ir por eses chismes aí. E claro, si calculas mal os pasos cae dentro, ou tes contacto co ácido. Que a ver, non é que che quite unha animalada, pero o ideal é evitalo, obviamente. Baixei aquí e non hai nada. O sea, non teño salida nin nada. Vale que sí, repuxen o traxe, o cual está ben. Pero parece que non hai... Hostia, claro. Esta lapa foi a que matou ao guardia, creo. Ou creo, non sei. Vale, aquí non hai nada. Queres... Madre que te pareu. Fracture detected. Ah, Minor ministro. lacerations detected. Pero non me mete morfina. Que cabrona. Vale. Bueno, non sei por onde teño que ir. Non sei se teño que usar algo desto. Esto disparei antes e non explotou. Vale. Aquí non estiven. Vamos a examinar antes. Aquí hai moita radiación. Creo que hasta se me distorsiona a visión ao acercarme moito. Eso no original creo que non pasaba, Non me sona, vamos. ¿Para dónde vou? ¿Ahora qué? Pensé que me iba a dañar. No sé si hay algo... Quería probar a saltar aquí. Pero non hai nada.
Igual teño que coller a tubería esa, en serio, tío. Que cabróns, tío. Sí, sí, xa estou dicindo. Fame ir por este tubiño de merda. Non me fío de nada. Vame botar un bicho facendo TP. E agora que? Non podo salir. Ah, teño que ir por aquí. Ai, que mal rollo me da isto, señores. Vou guardar que hai tempo que non guardo. F, como se chamaba? F premonitoria. Power level is 100%. Aquí están as movidas que vos decía antes. Non sei se hai algo que mereza a pena husmear por aquí. Ah, eso, F anticipado. Esto creo que reventa o no sé qué pasa. Bueno, igual es simplemente material radiactivo. Esto non abre. Vale. Creo que aquí teño que ir deste pa aquí, de aquí pa aquí. Uf. Hai que calcular ben os pasos porque senón acabas pegándote un baño delicioso. Un baño delicioso. Bueno, empezamos bien. Empezamos bien. Porque o xogo, como quedes nun sitio medio atascado, buguease, tío. Mira, aquí non me podo mover ben. Tío, non me podo mover como quero. What the fuck? Ahora. ¡Oh! ¡Oh! Confirmamos a F anticipada. Non contaba morrer así, teño que dicilo, pero claro, o espacio entre aquí e aquí non é moi... Eu pensei que aplastado non podía ser. Hai nunha fase que estuve antes, nunhas plataformas que sí que sí que podía ser aplastado. Pero aquí pensei que no, No. Vale. Casi me tira abaixo por la puta prisa, tío. Porque pensei que iba a tocar o ácido. É que o ácido non sei se é letal, ou se solo che quita un pouco de vida. De feito, este non se baixa de todo. Este non parece que toque o ácido, se vos fixades. E máis, se estás no borde, nin che pasa nada. Sí, pero o dali sí que se mete. Vale. Vale. Pensei que iba a ser máis chungo. Aquí volvo a ver a G-Man. No, creo que no, porque xa o vin antes. What? Xa vai o segundo berro de hoxe, Teño que facer unha recopilación de berros. No stream anterior creo que houve 2 ou 3, non?
¿Y ahora qué? No puedo pasar por aquí. ¿O qué puedo hacer? Ir por este tubo. Vale. O pude... Ah, bueno, no. ¡Ay, mi Mac! Se viene. Se viene. Mira, ali hai un bicho desos que isto ahora non teño armas para combatir eso, Bueno, por suerte está encerrado. Pues non me va curar ao 100%, que pensei que no, pero... Se está entretenido aí. Bueno, pues aquí gardo, porque creo que teño que subirme aí, e obviamente a mellor a primeira non me vai a sair. ¡No! Pensei que me iba a sacar máis. Vaya decepción. Sinceramente pensei que me iba a sacar moito máis, Pensei que me sacaría, eu que sei, 10 ou 20 por segundo ou por do traxe, polo menos, Cargando. Vale. Eu aquí o problema polo que vou como cagao, porque hoxe sí que vou cagao todo o tempo, é porque como os bichos poden facer TP en calquer momento, e agora mismo non teño armas, só teño a pistolita de merda, que bueno, é mellor que nada, obviamente. Vou cagao, porque se me aparece un bicho tocho, estou na merda. Espera, que hai outra caixa que non rompí. Va. Que decepción, cando as caixas non teñen nada. Ui, ui, ui. Non sei se este voa mal. Vale, aquí. Vale. Igual non debín baixar. Vale, no. Vale. Isto que é un auga. Isto que se... sí, parece como unha agua de residuos. Supoño que se me meto aí, me da que me teño que meter aí. Que asco. Que asco. Vou guardar por lo que poida pasar. Ui, ui, ui. Aí non me teño que meter. Vale. ¡Lume!
A ver, oh. ¿Qué se pasa si tires tú? No pasa nada. Esto non abre, verdad? O sea, non vim aquí para nada. Bueno, como bichedes, neste xogo hai veces que sí que hai situacións nas que o personaxe morre de golpe. Da igual que teña la vida ao máximo, que morres de golpe. Igual me teño que meter na auga outra vez. O caso é que aquí, como non te metas por donde non sepas, la palmas. Mira, aquí está o chisme que tirei antes. Da más sensación... Bueno, no. Pero a veces da la sensación de que veches a un sitio anterior. Porque como todo es prácticamente... Bueno, igual no, pero muy similar. Aquí non se ve un carallo. No, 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 no. Ah, bueno, sí, sí que teño que ir por aquí. Uy, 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 uy. Aí hai algo que tritura. Eu creo que aquí non debía meterme. Ou sí. No, eu creo que eso... Aí morres, No me debí meter aquí. Darei pasado por debaixo? No, no. Aí pois sí. Agua da Inde, tío. Rica agua, Puf. Non me fío. Vale. ¡Oh! Al hijo. Al hijo, Recuperei aquí a ametralladora, granadas e mochilas. Bueno, as C4. Bueno, valeu a pena vir aquí. Ya que solo fora por esto. Ahora ben. Non sei moi ben a donde teño que ir, pero vale. Tereime que meter na superauga outra vez. Vamos a agardar. É que eu non estou seguro de que me teña que meter por aquí. Porque a linterna non me sirve de absolutamente nada. Uy, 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 uy. Aquí poden estar os bichos eses da hoja, Vale, recuperado o revólver. Necesito a ballesta. Por si acaso. Non sei nin o que acabo de pagar. Pero bueno.
o que sea que apagara non o podo volver a encender. Igual baixei esa porta que se ve na cámara ou algo. Ni idea. Oh, fuck! Fucking shit, man. Claro, bueno, pude usar o revólver, era máis efectivo contra ese bicho. Pero bueno. Creo que o que fixen foi abrir a porta a ese bicho. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Que non sei, aquí abaixo xa hai algo. Aquí abaixo non... Creo que, bueno, é don... man. It's super very effective. Vaya escabechina acabo de facer, O calamar toro. Ah, bueno, claro. Ahora entiendo. Vale. O de Bullskin, vale. Non o pensara. Hasta que o dixeches non o pensara, lol. Que lol. Ui, está... andar por aquí encima xa me dou mal rollo todo. Andan os cachos do... Aquí non hai nada, en serio. Se solo había os bichos esos. E menos mal que estaban xuntiños, porque así cunha... matei dos dun tiro. Vale, pues aparentemente... non hai nada que mirar aquí. Vamos a subirlo. Igual teño que ir por aquí. Igual collín o camiño que non é. Munición. No. Se cae aí morro, ¿no? Que non sei. Creo que teño que usar o gancho. Pode ser. Non teño nin idea. Vou guardar aquí, porque xa me estou vendo unha desgracia. Oh yeah. E non fajo nada vindo aquí. Non fajo nada vindo aquí. Bo. Teño que me colar polo rollo, en serio. É que eu isto se fora, se estuvera na vida real aquí, o sea, obviamente o fulano, o protagonista, se supón que é físico, teórico e entende de movidas destas. Pero eu non, o sea, eu non me fiaría nada de meterme por eses chismes, ainda que en teoría estou vendo que non vou ser aplastado.
Vale. Non podo evitar sentir mal rollo. Eu creo que non... Ah, vale, cargando. Non sei se hai en algún sitio que hai unhas chismas que che poden aplastar. Vale, falando de cousas que che poden aplastar, aí estedes. E aquí non hai nada de proveito, non? Parece que non. Falando de cousas que che poden aplastar... Isto non sei se che mata dun golpe, que eu creo que sí. Pa que mentir. What? En serio meteron unha pantalla de carga aí? Ou... What? Ou cargou automáticamente... Pero... Que teño que ir abaixado, entendo, logo. Como carallo morrín tan rápido, tío? Bueno. Si, poden poñerlle musiquita, poden. Oh my goodness. Non podo pasar por aquí. ¡No! Pensé que caía. Bo. Hostia, poñe música da hostia e acabas enseguida. Oh, non podo avanzar. Pa que había unha mina aí. Bueno, fixen ben quitala por se acabo aí. É que desta parte non me acordo. Alerta de cangrejo. Non me acordo casi nada, tío. Non sei nin para onde teño que meter isto. Supoño que esa porta a terei que activar. Onde? Ni puta idea. Abre nos dous sentidos. Que porta máis chachi, non? Vale. Teño que abrir esa porta. Non sei si... Supoño que me teño que tirar abaixo, non? Non sei eu. Se boa idea. Oh shit, man. Fallei un tiro aí. Ah, pero se había unha escalera aí. Son imbécil. Había unha escaleira, tío. E tiña unha puta mierda aí e non me puden agarrar a escaleira por eso. Ou, espera, levo ao mismo sitio no que estaba, sí. O sea, comí má hostia pa nada.
Fixadevos o que é non fixarse ben neste xogo. Que te comes unha hostia por imbécil. A todo esto, si esto non leva a ningún lado, que cojones teño que facer ahora? A ver, vamos a ver. Esto mueve ese chisme. Vale. Vale. Para. A ver, sube, Gordon. Que ti podes. Veña. Creo que yo acabo de entender. Si esto é a única interacción que teño, supoño que abrirá a porta cando vaya con esto. Efectivamente. Que inteligentes son, Nótese a ironía. Oh yeah. Power 85%. Uy. Hai lume aí. Incineration. Au. Vale. Minas. Level is 100%. Ui, que pensei que caía abaixo. Aquí morro. Hai algo aí. Creo que é munición do revólver. Ou caín abaixo. Vale. Unha mochilita. Isto creo que vai ser un labirinto, Creo que vou estar dando voltiñas. No! Fuck me! Oh shit, man. Teñome que tirar abaixo. O laberinto do calamar fauno. Que dis? Fauno? What the fuck? Non o pillo. Se é un chiste non o pillo. Bueno, vale, sí, xa o pillei. Bo. Puto Alejo, tío. Puto fulano, Habrá enemigos por aquí. Noto un falta a escopetiña, A escopeta é unha das armas chetadas do xoguiño. Esta, sobre todo, o lanzapepos está ben,
se non tes pepos... Bah, aquí creo que non é de onde estuve ao principio. Que non sei. Que me extraña ver caixas que non rompera. Porque eu cando vexo caixas rompoas. Oh, fuck! Adiós, amigo. No multi o revólver molaba a veces que che pegaban un tiro e quedaba e levabas unha de bruces contra o chan. Vale. Aquí volvo a estar, creo que donde estaba antes. Antes de que era abaixo. Bueno, no, aí é donde estaba a mina. Pero vale, sí. É que o problema deste labirinto é que se caes abaixo, donde caín antes, tes que volver a empezar, entre comillas. O sea, volvo a pasar polo lume. Agora teño a posibilidad. Eso moveuse, tío. Antes non estaba así. Pois agora xa nin intento coller o revólver. Non sei por onde fun antes, pero creo... Ui, casi caio. Vou guardar aquí porque paso de dar má volta outra vez, Xa sei que é de cobardes. E volvo a caer, tío. Vedes por que guardei, non? Xa sei que é un pouco asqueroso eso, pero é o que hai. O xogo... Se caía aí morría, Confirmamos que se caía aí morría. Vale. Aí hai como uns interruptores. Pero bueno. Lapas. Que obviamente vou ter que matar algunhas. Bueno, o disparo secundario perdes precisión. Vale. Tengo que acostumbrarme a usar los números, pero vale. A escopeta, teño escopeta. No, collí munición de escopeta, diría, Dime que está escopetiño por aquí, É que creo que collín cartuchos, non? Pareceume coller cartuchos, va. Estas portas vense claramente que son texturas aí. En original notábase máis cando unha porta non se podía abrir, pero aínda así recordo que esta porta que aínda dudas se abre ou non podes evitar ir hacia ela e intentar abrila ás veces, tío. Cargando, aí está. Creo que hai canollos aí. Mira, están durmiendo.
Aberrar a casa de Cristo. Está electrocutando todo esto. Non é boa idea tocar aí, eh? Imaginade-vos que houbera un bicho dentro. Sería moi típico deste xogo facer eso. Non podo... Non chego aí. Esta escalera é de mentira. Non as podes colocar, en serio, igual. Puto gordo. Pues nada. Tengo que volver para atrás. Non sei se podo chegar ali. Igual la teño que reventar con armas. Ya non fago nada. Correcto. E ao final para caer. Ué, había granadas. É que non sei se podo ir por ese tubito. Eu que non sei... Apostamos a que a mellor estou facendo gilipollas. E teño que activar algún interruptor ou algo. E non andar por aquí por riba. Que apostades? Ou mellor sí, eh? Darei andado por aquí. A ver. Sí, sí que era. Vale. Pues muy bien. ¿Y ahora qué? Me suena este sitio. Ética dudosa. Nuevo capítulo, eh? Ética dudosa. No, recuerdo desbloquear. Hostia. Esa sombra. Aí hai unha sombra de algo. Buah, estes son os bichos que vos dicía nun dos anteriores streams. Estes son os que disparan. O que parece que disparan como unhas avispas que che persiguen. O fauno, di outro. Non sei como se chaman esos bichos, a verdad. Pero terán un nombre de esos random tamén.
Hostia, sería gracioso que se chamase Fauno ou algo así. Bueno, de ética dudosa, pois xa vos imaginades a que ven, porque basicamente as criaturas da outra dimensión estánas estudiando. O sea que xa vos imaginades. Por eso pode ser que eu xa non me acordaba. Pode ser que estuveran matando a todo Dios porque se descubreu ou porque se podía chegar a descubrir que se estaban estudiando estas dimensións paralelas e que polo tanto estas criaturas... Isto está demasiado vacío, dá moi mal rollo. Alerta de cangrexo. Vale, hai un zombie por aí. Pero creo... a ballesta! Ui, se me dan a ballesta é por algo. Se me dan a ballesta é porque hai algo tocho. E hai aí algo... Hai un calamar toro, como era? Hai un cristal, me cago en Buda. G-Man! Vin a G-Man ali! E agora morrerá, ¿no? Fulminado. Buenísimo. A forma na que desaparece lémbrame ao Half-Life 2, porque hai unha arma que tamén che desintegra ou hai, digamos, unhas movidas que che desintegran da mesma forma. Sí, a verdade que foi o Calatoro. Como que Calatoro? A mezcla de... Vale. Calatoro, tío. Parece que lle estás dicindo que cale. Vale. Que che pasa? Me che mal na cara, amigo. Cargando. Xa me estou esperando. Bueno, cando vai haber un berro, estou movendo berrando xa, É que este xogo de terror non é. Aínda que, bueno, según como o mires, en certo modo, podría dicirse que é. Non sei se se pode dicir que é un survival horror. Pero sustos que a veces hainos, Female. E o de female está cerrado. Que casualidade. Hostia, ali hai un guardia, creo, Esto funciona. Hostia, recuperei salud.
Hostia, vaya detalle. Eso no original, creo que no había. Pizza, chaval. Hostia. Hey, buddy. Oye, amigo. It ain't no good up there. It's all No vale la sealed pena off. subir, está todo The cerrado. only way out would be to find Único someone problema with es ahí scanner encontrar a access who alguien can open the que front acceda. door. I'm pretty sure there's a few scientists hiding out somewhere in the labs. Maybe with the both of us looking, we can track them down and get them to let us out of here. Vale. E digo eu, chamádeme tolo. Chamádeme tolo. Se hai un montón de cadáveres de científicos e a maioría deles sirven para abrir as portas cas retinas, por que non colles, aínda que sone un pouco tal, pero, joder, colles unha puta cabeza ou un cadáver dos científicos e xa debías poder abrir as portas, non? Non sei, Queredes que se planten algunha fisura? Joder, qué casualidad. Atopar solo cadáveres de científicos. A ver, bueno, casualidad no. Sería muy conveniente ese inconveniente. What the fuck. A ver, sígueme o no. Yeah, we might live longer if we work together. Sí, podríamos ver máis tempo se traballamos xuntos. Home, sí, pero o tema é que se ti buscas por onde vou buscar eu, tampouco é que me aportes moito, pero bueno. Vale, cargando. Home, é que a ver, ves os cadáveres. Sabes que... Que dice? Cuidado, que te matan! Que vai facer o guardia? Pensei que lle iba a coscar pola espalda. Hostia. Ollo ca iniciativa do guardia, Está feito un loquillo. Vas morrer, amigo. Mataste, bueno. Matou uno. Que puto amo. É o puto amo. Ca pistolita, Home, eu creo que lle dei un tiro, polo menos, pero... Que puto amo, non? O guardia. Botoulle aquí un par acercándose. E que tendo en conta que solo está armado cunha pistola reglamentaria de merda, vas contra un tío que creo que pode ter unha ametralladora. Vale, munición de pistola. ¡Ah, escopeta! Oh yeah, motherfucker. Pues la verdad que me acaba de sorprender o puto guardia. Sala directiva. Y mira, Let me get out of your way. ¿será por científicos para coller? Mira, aquí, bueno, este es un guardia. Otra ballesta aquí. Cartuchos. Buenísimo. All right, let's get moving again. Vale, home, xa sei que non queres ver ao teu colega, pero... Mira, aquí tes outro colega. Colla aí munición. Hai emboscada que me estou vendo. Agora non me sigue, quedou chorando ya o amigo. Toma escopetazo. Toma escopetazo. Queredes morrer. Uy, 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 ¿esto por qué sirve?
Igual non debían facelo, non? O de ética dudosa. Oh shit. Pois ides tomar polo cu. Portigamos de mierda. Morte de Vortigamo, eliminación de Cangrexo. Pobres bichos. Credes que esas mortes foron de ética dudosa? Hostia, os bichos quedaron desintegrados, así a todo. Me han visto. Hostia, que me lanzaron? Un pepo. Unha granada. Cago en su madre. Hostia. Podía activar yo chisme, a mellor ríomenos un pouco. Toma polo cu. Estos militares, tío. Vale, a ver, antes de nada, ¿qué hay aquí? Joder, hay tantas opciones. Vale, esto está cerrado. Ahí hay una mina. Como teño va. ¡Oh! ¡Oh! ¡Motherfucker! ¡Bichos malos! ¿Cómo se llama? Alienígena. Soldado alienígena. Vinde. No, venti. Vente. Son tan inteligentes para saber que puxo unha mochila. Non veñen, tío. Pero de ella un. Puta mierda. Expúxenme bastante, pero... Bueno, xa viche desos bichos en acción. Ainda que non facendo moita cousa, pero bueno. Non pensei que morresen tan rápido, Pensei que aguantaban máis. Claro, salieron desas crisálidas. Antes de ir por aquí, quero ver o que había aí atrás. E que a min gustame inspeccionalo todo, non me gusta que queden currunchos sen mirar, pero bueno. Hostia. Joder. Oh my god! Joder, que nunca vexo cando me tiran as granadas, tío. Son moi sutiles as granadas neste xogo, Buah, estou tocadísimo ahora. Mire, aquí pueden haber feito isto antes.
Se viñera aquí antes vía máis espectáculo. Que pena. Vale. Teño que ter cuidado que ca coña teño vida, pero estou algo tocado. Bueno, aquí xa estive, ¿no? Entonces, cal foi o objetivo de haber vido aquí? Porque se... Ah, bueno, tiña máis camiño por aquí. A ver que o pareu. Que os que teñen escopeta a bocajarro quitanche moito, E agora estou quedando sen traxe, Non é bo. Isto está cerrado. Alerta de cangrexo. Os bichos estos. Mira, falle cosquilla. Buenísimo. Esta é unha arma que cando a rebolas ataca aos enemigos, pero pasado un tempo explota. E o problema deste bicho é que se o botas agora no chan e non atopa a nadie, vai a por ti. E o problema é que cando pasan uns segundos explota e a explosión fai bastante dano. O sea... Hostia. Minor lacerations Ya como detected. Dios. É que non é tan fácil de darlle co gancho, Xa vedes que aí están os bichos nun entorno alienígena, nun entorno en teoría natural. Pois empeza a ter a vida bastante tocadilla, Ah, mirade, de feito podo aproveitar para facer isto. Mirade. Mira, eliminaron os cangrexos, Vale que os cangrexos teñen pouca vida, o sea que... Bueno, morreron ao final, pero non explotaron. O sea que os cangrexos mataron ao bicho. Matou uno, Cabrón, Minor E ao lacerations final dañoume, detected. Oh, cundeume vir aquí solo por este. Vale. Como un yihadista, what the fuck. O que pasa é que morreron antes de chegar ao que vos comentaba de que explotan ao final. Polo menos eu lembro no multi que ti soltábalos por aí. Podes soltar hasta 5. Entonces, ou non, se tiñas máis, podías soltalos todos de golpe. E atacaban a todo o quisqui. Pero dito, podíache salir mal que como non atopas a nadie ou houvese un sitio cerrado, podían acabar atacándoche a ti. Entonces, podía ser unha liada, básicamente.
Vale. Isto cúndeme porque estou tocado de vida. E bueno, que me den escudo tamén me cunde, non volvo a dicir que non. Volvo a estar a tope. Munición da pistolita. Nas cámaras non vemos nada raro. Pero aquí non vexo nada. Non vexo que poida sair. Teño que dar a volta. Claro, os científicos supuestamente poden abrir isto. Creo que realmente creo que a resposta está en atopalos, os científicos, me refiero. Porque despois vas poder abrir esas portas que non podes. Cargando. Ui, ui, ui. Ui, que armas se usan aí? Que maten aí os... Torga... Oh! Maricón. Pero que armas usan aí? Parece que son outros armas. Hostia, esta porta non... Hostia, é un Stormtrooper, Vin Stormtroopers con máis puntería. Oh, fuck. Hazardous chemical detected. Power level is 100%. Ok, man. Arma de enerxía cargando. Que é esta cousa? Oh my god. Why aren't we using this thing? It's much too unpredictable. Could it overcharge? What do you mean Hostia, perdimos. Xa sei que arma están usando. Merda, non debían facer. Tópolo. Power 95%. Hai unha arma que é a que sentín aí que estaban usando. Hai unha arma que dispara uns proyectiles como de plasma ou de enerxía, que ademais ten un disparo que podes cargar. Carga a arma e dispara un tiro supercargado. Me lanzaron unha bombita aí e matalos a todos, pero bueno. O malo desa arma é que si non, o sea, se a tes cargando de forma... Hostia, que activei? Non sei que acabo de activar. Se a activas de forma indefinida, explótache. E acaba, faiche daño, moito daño. Non sei que acabo de activar.
supoño que habrá que activalos. Bueno, aquí a donde... Pero atravesou a parede o disparo, tío. Ves aquí? Mira, a arma que vos dicía. Non sei como se chama esta arma. Pero dite, como unha... Como unha arma de enerxía. E despois hai unha como que lanza electricidade máis adiante. Boas, Macmini. Este é o remake dunha obra maestra. Pero a decir verdad, lembrome moi pouco de certas cousas, E aquí non hai máis nada, non? Servirá para... É que non teño nin idea. Non sei se servirá a arma para abrir algunhas cousas, se non. De momento vou máis reservar, porque esa arma... Sí, basicamente vai verse mellor. E pouco máis. Sei que estou activando unhas movidas. Ah, mira. High voltage. Vale, non sei para que sirve isto. Pero si está conectado, de momento uno. Ensure shell is power before freeing lasso. Vale, creo que o que hai que facer é activalo a movida esta para disparala. E aí despois abro unha abertura para o seguinte lugar ao que teño que ir. Se non me equivoco, Igual teño que ir por aquí. Sí, aquí hai botóns que non accionei. Non sei se hai outro máis por aquí. Ui. É como se houbera explosións fora, tío. Sí, aquí, esto. Creo que esto chollo, se o atraveso, me mata ou me daña. Collí munición da arma esta. Da hostia. Onde está? No 4? No 4. Disparo Tau. Bonito non. Vale. Non sei como se acciona isto. Será usando a arma esta que conseguí ahora? No, non creo. É que en teoría, que teño que facer agora? A verdade é que non teño nin idea. Ah, aquí, vamos a ver. Vale, auxiliar 1, 2, 3 e 4.
Estás... estás xogando ao Diablo 2 Resurrected. Eu ese tentoume pillalo no seu momento, pero ao final... É que a min a época do Diablo 2 non digo que me pillara tarde, pero, o sea, pillei tarde a ocasión de xogalo. E despois xa... Ainda que non descarto, ainda que, bueno, igual que regalaron no seu día, creo que no Prime, non sei onde, se regalaron o remake do StarCraft 1. Igual o fan co 2 tamén. Isto fará dano, se o toco. Pero no, tío. A ver, non sei, tío. Non me chama moito Diablo 2, Mirarei, non terei non conta, pero non me... É que eu cando xoguei ao 2, xa cando iba a salir o 3. E por aquí non collo, polo que vexo. Pódese disparar outra vez? Non. Ahora se activo esto... No, non pasa nada. Serveu de algo facer o que acabo de facer? Ou é que teño que volver aos sitios para activalo? Non acabo de enterarme de que... Non. Si, eu sei que ela comprar o 3, creo. Si, bueno, si, o que saleu o ano pasado. Creo que saleu o ano pasado. Eu Baldur's non xoguei ningún. E o 3 a verdad que me tentou, pero despois de ver como é, son bastante escéptico a que me mole. Supoño, non o sei. Aí sí que collo, joder. Xa dicía eu. Ahora, o Diablo 4 deixeino bastante de lado, A ver, eu dei as miñas horas, aínda que xa un xogo que cando eu lle dou 100 horas, outro xa leva 600 ou 1000. A min resultoume atractivo, pero sí, é o que dice, exactamente. E o problema é que hai xogos que me gusta xogar solo, pero e o Diablo 3 xoguei no solo, pero tamén xoguei con amigos, e a verdad que hai contido que se non chego a xogalo con amigos non o xogaba. Pero é que o Diablo 4 xa, como non teñas con quen xogar, e eu os amigos, o meu grupo de amigos, non lle mola nada a saga Diablo. O sea, en xeral, das sagas de Blizzard non xogan a nada, pero absolutamente a nada. Nin StarCraft, nin Diablo, nin WoW, nin que máis, que se me olvida. Bueno, as sagas principales. Despois está o Overwatch, que ese si xogamos, pero Overwatch Hostia, os científicos, mirad. A fellow scientist. Oh, thank God. Get us out of here. Hostia, unha muller. No principio do xogo non había ningún. We all have retinal scanner access. If you escort us to the lobby, we can finally get out of this damn lab. Yes, but you'll have to shut down the surgical unit first. That fool Peter switched it on, but I'm afraid he never made it back. O Heroes of the Storm xa foi un xogo que saleu ainda moito despois, é bastante tarde, by the way. De feito, é unha especie de... que eu vino como un intento de Smash Bros, pero un MOBA. E no seu día a min doume moito hype, Cando anunciaran aquel tráiler do Heroes of the Storm,
Para min fora un hype da hostia. E despois ao final proveino e me. Peters. Duck your head. Que o xogo está ben, pero Advance with deliberate movements. outro máis que tes que xogar con colegas, obviamente. A ver, a min parecíame moi completo, porque ao final eu o que sempre me sorprendeu do LoL é que xogas no mismo puto mapa todo o tempo. E aínda así a xente está xogando miles de horas aí. There. Vale que son partidas diferentes, pero ao final no Heroes of the Storm tes mapas diferentes. Pero claro, obviamente creo que é un xogo que tamén saleu tarde. Teño que pasar por aí, en serio. Vou morrer, verdad? What on earth are you waiting for? A que non me mate eso. So I can get out of here. Ah, que teño... Ah, bueno, teño que apagala, sí. Vale. Espera, que estou calculando. Dei o botón, pero matoume. Vale, hombre. What on earth are you waiting for? Estou esperando a que non me mate, hostia. Cala a boca. Cago en tu madre. Vouche pegar un tiro, Bueno, vou morrer unhas cuantas veces, polo visto. Nice work, Doc. Yes. Fantastic. Sí, ó. Alright, folks, let's get the hell out of here. Damn, that was a close shave. A ver, é o problema é que hai xogos que me gusta que... É o problema que hai xogos que son multixogador, como o World of Warcraft, pero que me gusta xogalos eu solo. Ou polo menos, a veces, darlle eu solo, estar á miña bola, e no WoW tes contido que podes xogar solo, pero despois hai outros que non. E a min eso tócame un pouco os hueviños a veces, porque... Non sei. Porque, a ver, se tes amigos que xogan ao WoW e podes coincidir con eles, de puta madre. Pero con xente random a mí non... Hostia. A lot. Pero bueno, vamos a centrarnos no xogo, que se non distráeme. Pero sí. E o Diablo 4 sí que é literalmente o de xogar con amigos, ou se non disfrutas igual. No, por aquí non era. Había unha porta que había un láser, non? Aquí. Wait. What is it? Anyone else think this was a bit too easy? Something's not right. Joder, Gordon, macho. You don't Xa tú... mind taking a look, do you? We'll stay here for a moment. I'll cover them. Pero que teñen que vir aquí? Por amor. Uy, hai un helicóptero. Vamos a guardar aquí. Pues ahora voy a aprovechar esta arma. Joder, cómo aguanta. ¿De dónde me dan? Joder.
Estáme poniendo a caldo, Buah. Un moio loco, creo, A ver, hombre. Bueno. Ai, que tarda moito entre disparo e disparo. A EverQuest eu xa nin o coñezo. Con eso digo hecho todo. A ver, é que eu tamén empecé a usar os PCs como tal bastante tarde. Hasta os 13, 14. Mira, con dicirche... A ver, eu xoguei no seu día, os primeiros xogos que xoguei eu foi Quake 3. Así, digamos, de forma moi tocha. O Quake 3 e o Half-Life 1 tamén. E xogos do estilo. Counter xa non me gustaba tanto. E o Warcraft 3 foi o que me enganchou no rollo de doses de estrategia. Ahora non? Ahora salides? O guardia pudo salir tamén a axudarme un pouco. Non hai comida. It's hell out there. The facility must be under complete military control. Non me digas. You'll have to sneak and fight your way from one end to the other. I don't expect you'll meet many of our peers along the way. If you somehow survive long Ero enough to make it across estrés. the base, you'll find a way to the rest of the Se tampouco sei cal é. I couldn't dare risk venturing out there, but I can inform those of us who know. Eu o que máis viciei foi o un xogo dos que máis viciei foi o World of Warcraft. Don't go running pell-mell into this bloody war zone. Even with that suit. En servidores privados e retail. Simply stay out of sight and listen to me. Podo ter cerca de 5000 horas entre todas as versións que xoguei. E non me parecen moitas porque hai xente que ten auténticas animaladas no Diablo 3 e, bueno, 2, 3 e 4. I'm gonna hang back a bit and help out these two. You take care of yourself out there. Vale, cargando. Vale. Ese xa me sona un pouco, pero Maybe if you... sabía que iban a matar. É que estaba clarísimo. A torreta. Estame disparando. Merda, tío. Cagueina. Cago na torreta da Virgen. Non sei se a podo destruir co revólver. Va, sí que podo. Vale. E que eu se me poño a falar deso, un día podemos facer, se lle cadrase ben, claro, un just chatting. Pero bueno, cada un ao final ten as súas batallas de xogos. Aínda que eu son moito de rexogar xogos concretos. En certo modo estou rexogando unha hora.
Hostia puta. Que hai unha torreta, me cago en su madre. Pensei que non había máis. Ah. ¿Dónde está esta? Mira dónde está. Ah. Pensei que non lle estaba dando, pero sí. Torreta dos ovos. Ainda habrá máis por aí, se non xa verás. Que eu se me poño a... se me enrollo. Pero bueno, eu o dito, a min hai moitos xogos que teño, a ver, que ao final tamén cos colegas, co grupo de colegas que teño xogado en multi e pasado moi ben. Co Minecraft que mencionaba antes, eu acórdome que cando empezáramos pegáranos uns viciotes que a mellor eran poucos días, pero eses días unha de chea de horas. O Overwatch que che mencionei antes, o GTA V, que eu non son de GTAs, pero ao final ao xogar con eles pois cambia o rollo. O que pasa que os meus xogos máis, digamos, os que me gustan moito, como os que mencionei, o World of Warcraft, o Diablo 3, o Diablo 4, o WoW e máis o Diablo 3 xogueinos con xente que conocín, o sea, por internet. O conocín xente no WoW, que xoguei despois ao Diablo 3 e outros xogos. O Starcraft 2 incluso. Pero o problema é que cos que mellor a veces é cos amigos que conoces en persona. E a eses a maioría dos xogos que a min me tiran non lle molan a eles ou non lle molan tanto. Un sí que eu xoguei a xogar con ele ao WoW, pero moi pouco. Hostia madre que los parió. Ahora non podo distraerme moito. Xa, ese é o que cunde. Non me deixa usar zoom cando quero, tío. Claro, se usas o zoom... Hostia, madre que lo parió. Se usas o zoom tarda máis en disparo. Por estar falando, mira que me puxeron a cada. Pero bueno, non pasa nada. Pero acabo de darme conta que cando usas o zoom tarda máis entre tiro e tiro. O cal ten sentido que lle fagan eso. Eu sí que tamén esa é outra, porque eu o problema do... Hostia, esa que é unha... Sí, esa parece que sí que usa unha arma fija, Toma polo... Por fin un NPC destos usa unha arma fija, tío. Que hasta ahora non o facían, tío. Hostia, que ben me veo isto. Cúrame de un en un. A verdade que me sorprendeu antes isto, pero creo que no original tamén che curaban. Pero é que non me lembro, tío. Non estou seguro se che curaban ou non. Isto que é? Ai non, sigue sendo ética dudosa. Lanza cohetes.
cohetes? Ou que son? Ah. Cargando. Era visto. Bueno, son a 9:15 xa. Que carallada. Tensión na superficie. Vou lanzar isto. Non duraron nada. Ai, bueno, ya está. Hostia, pues están aliando os bichos. Lanzaron unha granada. Acaban de tirarse unha explosión. Acaban de pasarlles o que me pasou a min antes. O sea, non... No stream do domingo. Non sei para que recargo, pero vale. Yo non sei con que me disparan. Acaban de reventar un cadáver aí, Eso ti state quieto, sta. A ballesta está moi rota, Ahora entendo, o sea, xa o que falamos. Ten sentido que o limiten a 15 de munición, Porque está moi rota, Está moi rota, nuestro señor. Bueno, vou guardar aquí. Guardar partida. Guardado manual. Isto supoño que é unha partida... O sea, guardado manual é porque é da pantalla de carga. Vou guardar aquí. Así que nada, gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Chao.